Pois nada, hoxe imos tomar un pouco de aire aquí no Recuncho Gamer, literal, casi. Que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Pois esta semana quero facer un pequeno parón no que é o contido de videoxogos directamente da canle para falarvos directamente do que é a canle en sí e un pouco as cousas que imos a mudar nas próximas semanas. E tamén me gustaría que fose un vídeo máis participativo no canto que vou vos facer algunhas preguntas e me interesa moito o que podades contar nos comentarios. O primeiro tema é a canle de YouTube. Como ben sabedes, o normal é que teñamos uns 2 vídeos a semana. Así leva sendo desde que comezamos en outubro, e quitando algún parón por aí en Nadal no que só hubo un, ou eran vídeos máis ben que viñan do Twitch, pois ese foi o noso contido normalmente. Pero chega un momento no que agora mesmo véxome un pouco desbordado con ese ritmo e ímolo baixar un pouco. Así que en vez de 4 vídeos cada 2 semanas, 2 por semana, imos quedar en 3 vídeos cada 2 semanas. Eso quere dicir que a semana na que teñamos podcast, pois só subiremos un vídeo. Pero a cambio teredes tamén o podcast que non deixe ser outro vídeo con outro formato, con outro ritmo. E por que isto? Porque ademais sinto que estamos xa chegando a ter un volume de contido que xerábamos máis grande do que realmente podíamos compartir polas distintas redes e que ao final tamén se perdían, porque ben sabedes que os vídeos está ben subilos, pero tamén hai que faceros chegar a xente que igual non está tan pendente do YouTube. E tamén vos direi que nas vindeiras semanas haberá algún formato novo no YouTube que ainda non estamos practicando e cun ritmo máis pausado, conversando con xente que creo que vos pode interesar ao que se dedican. Así que isto por unha banda. Logo, sen que sexa vinculante, sí que me interesaría saber, os que parades por aquí, que tipos de contido vos pode interesar, ou dentro dos que facemos, porque si fixemos cousas máis variadas, algúns son análises, outros son listas, tivemos algunha pequena entrevista, tamén algún imos xogar, gameplay. Entón sí me gustaría saber un pouco tamén cal é do contido que máis gustades. Ese é algunha cousa ou tema en concreto que vos interesaría. E xa vos digo que, obviamente, aquí o importante é que eu este disfrutando primeiro de facer o contido, porque senón vais a notar e non vou nin disfrutar vos, nin o vou disfrutar eu. Pero sí que como de momento ainda podemos tocar varios paus ou temáticas que, sobre todo en galego, apenas temos contido, pois sí me gustaría un pouco coñecer o vosso perfil e do que gustades desta canle. E ata aquí o tema YouTube. No tema podcast, de momento non máis cambios. Xa sabedes que na canle de Radio Coruña Cadena Ser tedelo cada 2 xoves en vídeo e que normalmente o luns martes da semana seguinte está en iVoox, Spotify e iTunes. En ese senso, pouco que comentar, máis que son podcast tamén pesados para consumir en calquera momento. Quero dicir, moitos deles, pilladelos dentro de 3 anos, por exemplo, non o fagades agora, que necesitades unha máquina do tempo e un follón, vamos. Ainda que seides, mirade como está a pandemia e tal. Pero quero dicir que é un contido que non caduca, máis alá de algún chiste, referencia, etc. E pola outra banda, como ben sabedes, estamos tamén no Twitch co tema dos directos, que non sempre lle queremos dar un pouco esa parte máis lúdica dos directos, en canto que nos interesa interactuar con vos. Entón sempre buscamos xogos máis ben directos, con partidas curtas, e que quen chegue ese directo máis ou menos polo medio poda seguilo, é que, digamos, que o directo teña un fin, o sea, un punto final. Tamén sabedes que dende hai unhas semanas estamos facendo un formato dentro dos directos que é un chufamando, no que convidamos pois a xente igual de outros ámbitos que non anda tanto polo Twitch ou que non está a priori tan relacionados cos videoxogos, pois a que veñan a xogar e tamén que nos conte un pouco o que fan e cal é a súa relación co videoxogo. E digamos que no Twitch os directos normais son de luns a mércores e logo, según cando podan os convidados, pois intentamos metelos ou de luns a martes, mércores, un deses días, e senón pois buscamos un día extra e intentamos anunciar en redes sociais ca máxima antelación posible. E a verdade é que están deixando así momentos bastante ben curiosos. Uy, que no me gusta nada. Que no me gusta nada. Que no me gusta nada. Pero está dando un ataque, Marita. E no Twitch tamén faremos unha especie de bote mensual para un evento especial. Vou non plantexar mensual, porque tamén os botes grupais están pensados para meses. Entón, digamos que unha vez ao mes tamén intentaremos ter unha cousa así un pouco máis distinta e dándolle unha volta. Probablemente probemos a ver que tal algunha serie un pouco máis lunga. Por exemplo, pillar un xogo de 14-15 horas e pasalo en varias sesións, pois no directo. Teremos que ver un pouco como escollemos, con que temática, se irá asociado a algo que comentemos no YouTube. E polo demais, en redes, xa sabedes, en Twitter estamos moi a tope, en Instagram non tanto, en TikTok está curioso porque está crecendo a cousa. E como ainda non sei moi ben como van os algoritmos, pois temos algún par de vídeos que están funcionando ben, están empezando tamén a sumarse moita xente que non está no TikTok, e tamén lle daremos unha volta a facer algún contido exclusivo para TikTok, pero principalmente estaremos con pequenos fragmentos de cousas que podedes ver no YouTube. E logo falarvos do server de Discord, que agora mesmo non é unha cousa que está super activa, aínda que podedes pasarvos, tedes a ligazón no perfil,
porque é un xeito de atopar o contido que facemos, pois está aí ben ubicado, cando avisa cando estamos na Twitch, tedes os podcasts aí ben ordenadiños, e tamén vos hai cada vídeo de YouTube, tedelos aí na canle, pois todo ben ordenadiño. Entón, alguna vez apetece ver que hai de recuncho, ou vou a ver se alguna cousa que non vin e quero vela, pois desde Discord é bastante cómodo. E tamén xa existe, ainda que hai que poñelo a andar un pouco máis con xeito, pero xa podes pasar para ver como está o recinto, é recunchogamer.gal, no que tamén iremos colocando aí todos os podcasts, algún aviso de directos e todos os vídeos da canle de YouTube que temos ali, máis algunha cousa que poda ser interesante para vos, ou que vos pode interesar do recuncho. Entón iso, o que vos dicía, comentademe que cousas vos gustan aquí, que cousas vos gustaría ver, logo xa farei un pouco que me encaixe mellor, pero interésame. E iso, como novidade, que baixaremos un pouco o ritmo de vídeos no YouTube para tamén darvos a vos tempo, porque tamén sabemos que hai moito contido na rede e nós tamén podemos pillar un pouco de respiro, que sine que nos interesaba darlle un comezo bastante potente ao recuncho para que xa xente agora entra e xa ten 30 vídeos, 31 con este, máis outros cantos nunha lista de reproducción que tedes por aquí na descripción cos directos do Twitch. Entón, quen chega a recuncho agora ten horas para botar aquí un anaquiño con videoxogos en galego, e tamén nos así, pois, primeiro, facer mellor contido, darlle o peso aos podcasts que ás veces temos contido moi interesante e quedan un pouco aí difuminados, e un pouco máis ou menos estas son as cousas que vos quería comentar hoxe neste vídeo así, fora do recuncho. E deixo vos aquí con unha vista da Coruña, máis ou menos, e como sempre, moitas grazas por estar aí, dadelle gusta meus vídeos porque iso non molesta, e tamén comentade, e suscribidos para contido de videoxogos en galego. E agora vou facer un traveling así dunha maneira moi básica.